A taxa de empregabilidade creceu o pasado curso no CIF Coroso. O 65% do alumnado rematou as prácticas con oferta de emprego, datos que certifican a saída laboral dos ciclos impartidos no centro. Un dos fins dos centros integrados de formación profesional que hai en Galicia é facilitar á mocidade o seu acceso ao primeiro emprego, a conservación e mellora do posto de traballo e a capacidade de adaptación aos cambios sociais. No referente ao primeiro punto, o CIF Coroso conta cun informe no que se certifica que as empresas da contorna están a demandar profesionais, polo que está a aumentar a integración laboral dos estudantes do centro. Que as empresas, pois sí, que apostan polas ensinanzas que temos aquí no Coroso, está bastante ben representada un pouco cas demandas que hai no sector productivo da zona, non? De feito, pois o 63-64% do alumnado pois obtivo unha inserción laboral na empresa. Estes datos de inserción laboral os analizamos como ofertas de emprego, aínda que non se queden a traballar na empresa, porque hai moita xente que decide estudiar, vale? Seguir estudiando. Pero sí que é verdad que como media, un 64% pois obtuvo unha oferta de empleo. Unha vez que remataban as prácticas en empresas, datos que destacan sobre todo no alumnado que formou parte do programa Erasmus, onde se eleva o 83% de ofertas recibidas ao finalizar o período de prácticas. Este ano, pois, como xa sabedes, entra a nova lei. A nova lei xa os alumnos de segundo teñen que facer 500 horas de prácticas na empresa, máis prácticas que do que facían antes. Entonces, a empresa pois tamén ten que dar esa formación, digamos, práctica, e empezarían xa a irse no mes de marzo, así. Xa sabedes que as familias que temos son 6 familias, de entre transporte e mantemento de vehículos, que é onde temos a maioría de alumnado, vale? Ten moita inserción tamén. Está tamén instalación e mantemento, todo vencellado a frío e calor. Mantemento electromecánico, que estamos tamén traballando con Gealsa nun proxecto dual. Bueno, pois tamén agora en segundos irán para as prácticas. Despois a outra familia sería electricidade electrónica, vale, que están funcionando moi ben, tanto o ciclo medio como o ciclo superior. E despois temos dúas familias máis pequeniñas, que son a de obras de interior e a de hostelería e turismo. A hostelería e turismo é unha formación básica para alumnado que non acada a ESO, e, bueno, se intentan reintegrar outra vez no sistema, non? Atendo a ESO aquí, pois poden titular na ESO, mas lle dan un título pequeno, teñen un título pequeno de ciclo básico. E quedaría o ciclo medio de obras de interior. Temos ahora mismo, en primeiro, 12 alumnos, se non me recordo mal, e, bueno, aí, si queren, hai unha inserción plena, porque esa xente hai moita demanda laboral, vale? Entón, bueno, van a facer prácticas, e despois, bueno, unha vez que fagan as prácticas, pois, tanto o alumno como a empresa, pois, decide si queren quedar nesa empresa ou queren cambiar, ou, bueno, como fixamos todos na vida, non? Ciclo que é dual e que conta con convenios formativos coas empresas. Que, xa che digo, teñen moitísima demanda laboral. Ahora mismo estamos artellando xa para facer os convenios para ir ás empresas, xa tendo contacto coas empresas, establecendo os convenios, xa anticipándonos, porque despois veñenos todos os convenios xuntos. Entón, estamos traballando xa con máis de 200 empresas ahora mismo, vale, que virán este ano. Ainda que temos unha carteira de 500 empresas, temos unha carteira de 500 empresas para colaborar con elas, pero, bueno, este ano estaremos traballando 200-250 empresas. As formacións teñen capacidade para 22 alumnos, pero no caso do de obras de interior quedáronse en 12. Pero, bueno, si queren todos poden traballar, o sea, non teñen problema. Despois, o que falaba das empresas, claro, temos unha carteira de 500, pero depende de onde sea o alumnado, o momento da empresa, se quer colaborar en ese momento, se non, pero, bueno, de momento vamos tendo empresas para colaborar con elas, porque as empresas hoxe en día necesitamos delas para que o alumnado tamén faga formación na empresa, que a nova lei. Non todos os centros poden ter esa sorte, non? Hai centros que están en sitios rurales que non teñen empresas para que o alumnado faga ali as prácticas.